Viaxando por Galicia chegamos hoxe ao concello coruñés de Carral, terra de panadeiros, terra de muiñeiros, e por suposto de muiños. Aínda se conservan 12 muiños no río Abelleira, que son un dos grandes atractivos para visitar neste concello, un concello que ademais ten moitísimas outras cousas dende o punto de vista artístico e monumental. Pero cando un fala de Carral, fala de dúas cousas fundamentalmente: do pan, por eso estamos hoxe nun forno, por eso comezamos hoxe este programa nun forno, e tamén dos mártires de Carral, que foi aquel episodio do ano 1846 no que o entón capitán xeral de Galicia, o coronel Miguel Solís, pois rebelouse contra o goberno de Narváez, que entón reinaba Isabel II, e quixo facer pois a primeira xunta de goberno que non tuvese que depender de Madrid, do poder central de Madrid. Entón, pois, houve unha batalla en Cacheiras, o xeneral do goberno establecido de Narváez, o xeneral Concha, derrotou tamén a Miguel Solís, capturou a Miguel Solís e a 11 dos seus oficiais, dos seus homes de confianza, leváronos a Coruña para xulgar, pero non chegaron a Coruña, e aquí en Carral fusiláronos e aquí están soterrados. Esta é unha parte da historia que poden coñecer vostedes cando se acheguen a este concello. Pero nós despois veremos tamén a parte paisaxística, que é moi importante e moi fermosa aquí en Carral, pero nós queremos comezar co pan, porque o pan é un símbolo de identidade deste concello. Estamos no forno de Pedro Fernández, e Mari Carmen Fernández é a responsable agora deste forno. Que hai, Mari Carmen? Hola, buenas. Un forno que ten unha grandísima tradición, pérdese xa no tempo, non? Sí, empezou no 1800, no 1936 miña abuela tamén xa repartía na Vesta, en todo, e no 1955 xa se lle puxo o nombre de Pedro Fernández. O sea que aquí hai unha longa tradición familiar, sí, de netos, a pais, a fillos, bueno, esperemos que continúen. Sí, esperemos. Bueno, é que ten o pan de Carral para que sexa tan famoso? Pois o pan de Carral o que ten, pois é que leva fariña de trigo, pura do país, pois é un sabor peculiar porque é afrutado, un sabor, unha miga esponjoso, ten esa humedad que caracteriza, porque así pois consérvase moito tempo. Xa, pero de calquera xeito eu penso que fariña de trigo do país tamén haberá en outros moitos sitios. Sí, pero... Por que aquí é distinta? Bueno, porque desta zona, ao mellor é unha humedad que lle vai ben ao pan, pois o caracteriza por eso, é a forma, que é o molete, co moño. Que é o que está facendo a túa nai? Sí. Maruja. E a bola tamén. Maruja que sempre nos contaba de que ela leva moitísimo tempo facendo pan e amasando, aínda que agora xa non se amasa así, verdad? Non, agora xa se amasan amasadoras, e xa, por exemplo, o que pasa que o pan de Carral o que ten é que levalle moito tempo a amasar, casi unhas 3 horas, sí. É un fermento, que iso que o caracteriza, que leva levadura, non leva levadura e leva fermento, que se aproveita o día anterior. O día anterior, e iso ten esa frescura, que lle chaman agora masa madre. O sea, é que se fai en bolas, en bolos, en moletes deste, en bolos, en moletes, e chapata facemos, pero que o noso pan de Carral é o bolo e a bola, que nós o que deseamos é que nos deixen denominación de origen. Denominación de origen do pan? Do pan de Carral. O sea, facer unha cousa como o fixeron en Cea, non sei? Eso, nós estamos loitando por eso, pero bueno, a ver, como na zona esta todos somos panadeiros e todo, pois sí que... Haberá moitos panadeiros aquí en Carral? Pois aquí hai 23 panaderías. 23? Sí. Moita produción para pouco sitio, ou que se venden en outros lugares tamén? Por nós casi todo Coruña, Santiago, zonas de partes de España, todo se reparte por todo por aí. Canto pode durar unha bola ou un bolo destes se o compramos hoxe? Apto para o consumo? Apto para o consumo 3 días, 4 días normalmente. E como temos que conservalo? No frigorífico, mellor? Non. Nun sitiño que non este húmedo nin nada, así no papel mismo que o leva, en calquer sitio, máis ben, ou nunha bolsiña ou que sea, de tela mellor. Bueno, outra das cousas que ademais facedes unha festa aquí no ano é a empanada. Outra das cousas, digamos, que teñen moita zona en Galicia, son as empanadas de Carral.
E por que tamén? Pois a empanada tamén é porque leva a cebola daqui do país, que antiguamente se facía moito aquí no Valle de Barci e todo. Ahora mesmo non hai moita xente, pouquiña que a fai, pero é cebola do país e por eso é fresca, non facémola, pícase, todo é artesanal, non é nada, levouse o bacalao, todo así. E a masa tamén é distinta, non? E a masa é de trigo, e aquela non é como esa joaldrada, é de trigo e leva un pouquiño de aceite do que se fixo o mexunxe. Entón, iso é o que a caracteriza a ela de outro sabor que ten, e consérvase ademais, e todo, non fai daño, porque non leva grasas. Polo que vexo é que facer pan é rendible, non sei? Porque senón non seguía desa tradición, digamos. Claro. E además, se te acostumbras, se xo levas na sangre, che gusta. É o que viviche toda a vida. É o que vivín toda a vida, pois non me gusta tampouco que se pare. Bueno, Mari Carmen, pois moitas gracias por deixarnos entrar hoxe no teu forno. Moitas gracias a ti por vir e nada máis. Bueno, pois, cando veñan a Carral, xa saben que unha visita obrigada é a un dos moitos, dos 23, dixeche, non? Sí. Dos 23 fornos que existen aquí, e, bueno, por suposto, saborear o pan. Pero, se non veñen a Carral de inmediato, para que vayan coñecendo o que se van a encontrar tamén dende o punto de vista paisaxístico, artístico e monumental, imos ver a seguinte reportaxe. Se por algo é recoñecido históricamente o nome de Carral, é polo feito acontecido no ano 1846, o intre no que tivo lugar o fusilamento dos mártires no levantamento que dera comezo o 2 de abril contra o presidente Narváez. Miguel Solís, o por aquel entón coronel do Estado Maior da Capitanía Xeral de Galicia, disolveu o Consello Provincial e a Deputación e proclamou unha xunta de goberno de Galicia en contra do goberno de Isabel II, presidido por Narváez. Despois da batalla de Cacheiras, na que Miguel Solís se enfrontou ao xeneral Concha, e na que debeu repregar os seus homes e posteriormente entregarse, comezou o traslado á Coruña para seren xulgados. Non obstante, ante o importante número de adeptos alcistas cos que contaba a cidade herculina, decidiuse levar a cabo un xuízo rápido antes de chegar, e, ao non haber en ordes unha autoridade civil que referendase a condena, procedeuse o mesmo na vila de Carral. O 26 de abril, Miguel Solís foi executado no adro da igrexa de Paleo e os seus 11 oficiais correron a mesma sorte na Fraga do Rei. Neste cemiterio pódense visitar as 3 tumbas nas que descansan os restos dos falecidos. Nas inmediacións da igrexa sitúase unha fonte noutrora moi visitada, por atribuirlle ás súas augas características capaces de sandar diversas doenzas. Entre a fonte e a igrexa está a estrada que coincide cun vello camiño real, e que, ademais, sería usado polos peregrinos camiño de Compostela. Moi preto daqui, no lugar no que hoxe existe un cruceiro e un peto de ánimas do século XVIII, descubriuse un sepulcro de inhumación datado entre os séculos IV e VI, que se conserva no Museo das Mariñas de Betanzos. Con todo, unha das igrexas máis antigas do municipio é a de San Pedro de Rubieiro, orixinaria do século XVI e restaurada recentemente, cuxas inmediacións se acondicionaron como área de lecer. Outro dos templos que chama a atención é o de Santa Mariña de Beira, que ten o antigo campanario separado do resto do edificio, aínda que nas diversas obras que se levaron a cabo construíuse un novo campanario de espadana na igrexa. No seu interior destaca a imaxe de Santa Rita, que conta con numerosos fiéis nesta zona, así como un retablo antiguo no lateral esquerdo. Asemade, os numerosos pazos existentes en Carral tamén deixaron a súa pegada nalgunhas das igrexas do contorno. A de San Pedro de Quembre conta cunha capela pegada a cada un dos laterais, pertencendo á dereita aos donos do Pazo de Valdés, tamén coñecido como de Esperante. Aquí está soterrado o pai do actual propietario.
Nun dos dous arcos que preceden as capelas e no da esquerda pode aínda apreciarse unha inscripción do ano 1553. Os primeiros documentos que testemuñan a existencia do Pazo de Valdés proceden do ano 1512. Conserva varios escudos nos que se reflicte a linaxe dos seus propietarios e mantén un hórreo cun alpendre pegado. Con todo, unha das verdadeiras xoias do Pazo son os seus xardíns de grandes dimensións e a ampla variedade de árbores e plantas. Outro dos principais edificios civís de Carral é o Pazo de Vilasuso, que actualmente se encontra en proceso de rehabilitación e que tamén ten na súa historia a construción, por parte dos seus propietarios, da Igrexa de Santiago de Sumio no ano 1776. Pola súa banda, o cruceiro foi construído no ano 1833 e ten por unha cara o Cristo crucificado e pola outra a Virxe coas mans no peito. O Pazo de Ribeira é outro dos exemplos da arquitectura civil de Carral. A máis da ampla galería, posúe no xardín unha capela dedicada a San Xoán, na que aínda se realizan oficios relixiosos. As vellas cadeas que aínda conserva este pazo á súa entrada son as que lle dan nome a todo o conxunto no que pasou a noite a prometida de Carlos II, María Ana de Neoburgo, no ano 1680. O Pazo das Cadeas ten pegado unha capela ao edificio central e aínda mantén a estética de antano, reflectida no hórreo ou no lavadoiro de pedra. E para rematar co legado pacego de Carral, compre visitar o Pazo de Valbén, que tamén nestes intres se atopa en proceso de restauración, ou a Casa Señorial de Joaquín del Moral, que ten nas inmediacións da fachada un cruceiro. De todos os xeitos, un dos conxuntos monumentais que recibe un maior número de visitas son os muiños restaurados do denominado Ecomuseo de Costa da Egua. Un nome que ten a súa orixe no custoso que resultaba para as eguas, cargadas de millo e fariña, transitar polas corredoiras que daban acceso a este lugar. Tamén coñecidos como Conxunto Etnográfico do Batán, constan dun total de 14 muiños, situados á beira do río Abelleira. Algúns deles aínda conservan as canles antigas, elaboradas con toros baleiros. Carral sabe ben dos importantes acontecementos históricos que tiveron como escenario estas terras, así como dos monumentos e edificios que foron testemunha fiel do paso xeracional das súas xentes. Isto xustifica a teima por conservalos cun agarimo sublime. Eu sempre digo que non hai unha boa viaxe se non se remata cun bo xantar. E iso é o que facemos nós sempre aquí neste programa da Televisión de Galicia. Así que hoxe, para rematar este programa de Carral, imos facelo nesta Casa Juanito, un restaurante que ten máis de 60 anos de historia e que é un dos grandes referentes da gastronomía en Galicia. Imos ver que nos conta sobre o que podemos xantar cando visitamos Carral o seu propietario Juan García. Que hai, Juan? Que tal? Hola, moi buenas. Juan García, o que está ao frente agora deste restaurante, que, como dicía ao principio, é un dos máis antigos e tamén dos máis tradicionais daqui de Carral. Bueno, pois, dixéronme que aquí era un dos bons lugares para xantar, Juan.
Porque isto ten unha longa tradición. Sí, isto antigamente estaban meus avós, tiña unha taberna. Estamos falando de antiguamente, de cantos anos? Pode ser desde o ano 40 aproximadamente, non temos tampouco si datas fixas para saber a fecha, non? Eran esas tabernas que se daban un pouco de todo, non? Exactamente, que era ultramarinos, que era taberna, que era unha mezcla de pueblo, xa, de aldea. Bueno, isto foi evolucionando, chegamos a este restaurante, e que é o que temos que xantar cando vimos aquí? Bueno, a Casa de Juanito é un pouquiño... A parte do pan, claro. Xa, bueno, indudablemente, non? Aquí Carral é zona de pan, pero quer decir que a nosa casa é unha zona de un pouco de produto de día, da compra, non? Eu vou todos os días á Plaza de Lugo, e nos abastecemos, e, bueno, entonces ali peixes son todos dali, e as carnes, sobre todo de ternera, e carne aquí da zona. Pero hai que comezar coa empanada. Sí, indudablemente, esta é unha empanada. Bueno, isto é máis finiña que habitual aquí. Isto facedes na casa? Facemos na casa, sí. Todo se fai na casa, tanto a masa como todo non se leva. Sí, bueno, algúns que levanos ás panaderías a facer, non? Claro, forno. Exactamente. Podes preparar o muixún, se leválo ao forno, nós facemos aquí todo. Aquí se fai todo. E despois, unha das cousas que me decías antes de comezar a falar contigo, é que aquí son moi famosos os calamares. Sí. Na súa tinta. Na súa tinta, sí. E ten algún motivo iso? Home, como curiosidade, o motivo non ten, pero unha irmán de miña avoa pois estuvo moitos anos no País Vasco. E entón ela veio aquí e foi ela que nos dou a receta. Foi unha forma de preparalos e a partir de aí pois empezou a coller fame porque é un plato de calamar bon, calamar de potera fresco, feito unha súa tinta. E empezou a coller a súa famiña e aí estamos. É un plato que temos clientes que veñen á Dreda a comer. Hai gaño que ter casi, como digo, por obrigación. Sí, non? Por obrigación, non? E tamén hoxe temos caldeirada de raya. Temos caldeirada de raya, sí. Agora xa empeza a estar un poquinho xa en temporada. É tamén un dos platos bastante demandados aquí en esta casa. Tipo de carnes de todo, non? Menos de carne, sí. Nos, por exemplo, temos carne de aquí da zona, temos o asao, o estofado de ternera, a parte das clásicas chuletas, dos filetes, o lomillo. Despois, os domingos, temos outro plato que é típico, que son os callos, non? É moi típico en moitos sitios, os domingos que non poden faltar os callos festivos. É un boviño galego? É un boviño galego, claro, por supuesto, non fate. Joaquín, muchísimas gracias. Parece, pois, vamos saborear agora estes produtos non de Carral, pero que se veñen a saborear. A empanada, sí. A empanada, sí, que sí, eso é daqui, eso é... Bueno, pois, se va servindo, se favor, sí, home, como non. Pois eu vou despedir que fixemos hoxe en Carral. Lembren que pasen por carta ou taxi postal a ese prezo que están ustedes vendo. Gracias por acompañarnos e a todos por la... ¡Vale! ¡Bacteria raíña! ¡150! ¡Ataque!